Esta actuación suporá un investimento de máis de €500.000 que, ademais de incrementar a seguridade viaria, suporá a creación de varias prazas de estacionamento, así como tamén o acondicionamento de toda a contorna e da praza da igrexa. Dende o Executivo sonense destacaron tamén a importancia desta actuación, que levará vinculada tamén outro proxecto, neste caso financiado con fondos municipais, como é o da humanización da avenida que conduce ao porto, unha obra na que se prevén investir uns €185.000. Por que queremos facer esta obra? Porque queremos algo que che invite a chegar a algún sitio, non? Dicir, pois ves unha rúa que estea humanizada, que é como unha avenida, algo que che leve hacia o Peirao, non? Que ademais acabamos de facer agora, de rematar a obra da Praza do Curro, que a verdade que quedou moi bonita, unha plaza que pasou de ser pois unha rotonda onde giraban os coches e viñan hacia Coira, a unha zona de moitísimos metros cuadrados, unha zona máis humanizada, outra máis diáfana para realizar ali pois as festas do verán, pois actividades culturales, actividades deportivas, non? Bueno, pois algo que che invite a baixar por onde está a vida, onde está a hostelería, o comercio, por onde está a actividade portuaria, non?